O Executivo boirense vende instalar desfibriladores semiautomáticos nos campos de fútbol de Valiño e Vistalegre. Súmanse os xa existentes no de Barraña e os da Policía Local e de Protección Civil, que xa contaban con eles. A decisión de instalalos nestas dúas instalacións deportivas débese fundamentalmente a que se trata de dous espazos que concentran maior afluencia de persoas. Poden evitar mortes, poden evitar accidentes graves. Entendemos que nos campos de fútbol estes é onde máis actividade deportiva hai, e estadísticamente tamén é onde máis, xogando ao fútbol, é onde máis accidentes vasculares, o sea, deste tipo de infartos, deste tipo de cardiovasculares suele haber. Por eso entendemos que é prioritario empezar a colocalos en ese tipo de instalacións, o cual non significa que non procedamos e non continuemos colocándoos nas distintas en outras instalacións deportivas como pabellóns, cerrados, etc. O Executivo dá resposta así a unha importante demanda, tanto dos clubs deportivos que usan as instalacións, como tamén dos grupos políticos, que dende hai tempo viñan demandando a súa compra, como é o caso de Iniciativa Cidadá. Unha inversión non moi alta, pero sí moi importante en desfibriladores que nos habíamos presentado xa hai 2 anos, que foi aprobado, pero non se ejecutou, non? Os desfibriladores son semiautomáticos, polo que só funcionan se se detecta parada cardiorrespiratoria. Eles mesmos van indicando os pasos que hai que seguir. Estamos xa traballando no tema da formación, Protección Civil xa todos os membros teñen a formación feita para utilizar este tipo de aparatos, a Policía Local xa nos puxemos en contacto ca Academia Galega de Seguridade, próximamente van a empezarse a formar. A intención do Concello pasa por ir formando o resto do persoal municipal, e xa de cara ao ano que ven poder incorporar novos aparellos a outras instalacións municipais.